a intervención do voceiro do Partido Popular. Non sabía que tamén viña a comparecer el para dar conta da Estrategia 2020 ou que nos iba a facer pois, respostas ao resto de voceiros e voceiras. Lamentablemente non está vostede en disposición de facer ningún tipo de resposta, porque dado que na Comisión de Sanidade recentemente vostede dixo que me dá esta risa, que non había enfermeiras suficientes nas listas para cubrir as vacacións de verán e de Nadal, pois dado o seu nivel de coñecemento de como está a sanidade pública, pois creo que xa vou a pasar incluso de contestarlle, non? Porque ademais aquí vimos a comparecencia do señor conselleiro. Señor conselleiro, por certo, está moi ben que fale do seu libro e que nos explique algo da estrategia, porque a verdade é que xa lle dixen na primeira parte, diagrama, non contou nada, xa o leremos cando este publicado, parece ser. Pero isto é unha comparecencia, vostede invitado, ven vostede a este Parlamento, vostede ten que respostar as nosas preguntas, non ao revés, non ven vostede para contar simplemente o que vostede queira, sino se vostede comparece, nos exercemos a labor de oposición, e polo tanto estaría ben que contestase as dúbidas que se lle trasladaron, entre outras cousas, porque cuestionan francamente a política que se fixo e que se está a facer en sanidade, pero ademais vostede non deu ningún ápice de ningún tipo de novidade de algo que vayan facer. E máis, eu xa lle dixen, trasladou unha contía orzamentaria que é falsa, porque dan vostede a sensación de como si se fosen a implementar melloras ou incrementos orzamentarios cando a realidade é que vostedes fan unha estimación do cal é o orzamento anual aproximado de cada ano en sanidade o suman e o multiplican realmente por 5, non? O sea, dan a anualidade de 5 anos. E iso é o que vostedes din que van a investir. Realmente o plan é absolutamente fume. E resulta bastante chamativo, non deu vostede cales serán esos fármacos, espero que o faga, non? Posteriormente, que vostedes falen, xa lle dixen, cando seguimos agardando, non? Por eses fármacos de hepatite C para os enfermos e as enfermas que residen en presidios. Pero, ademais, vostedes se negaron durante bastante tempo a proporcionar eses fármacos e votouse en contra neste Parlamento de proporcionar de que pedirlle ao Ministerio que proporcionase que expedise unha licencia obrigatoria de producilo de maneira xenérica, é dicir, aí habería forro, non sabemos por que se votou en contra, tampouco sabemos por que votaron en contra, polo tanto de eliminar pois, a presión que fan os lobbies sobre os profesionais da sanidade pública para receitar algúns ou outros medicamentos, trasladamos un iniciativa a esta Cámara, votouse en contra e, polo tanto, non entendo por que vostedes están preocupados por ese suposto gasto farmacéutico cando realmente non poñen nada da súa parte. Ou deberían explicarnos tamén por que o Partido Popular firmou antes de que rematase pois a legislatura, o Ministerio, un novo acordo con Farmaindustria para ligar o gasto farmacéutico ao Producto Interior Bruto e salvar esas contas por si en algún momento tiñan algún tipo de problema. Por certo, un acordo que se prorroga durante anos. Vostede falou de paciente experto. Bueno, ese tipo de neoloxismos trasladou uns cuantos aquí, non? É o que se coñece como educación para a saúde. E o problema é que eso se fai nesa atención primaria que vostede di que defende tanto, pero que foi a máis recortada, eu creo que con diferencia, de todo o recorte xeral que englobou a Consellería de Sanidade nos últimos anos, que se lle dixen que ascendía cercanos 400 millóns de euros. É dicir, primeiro, eliminan profesionais na atención primaria, recortan os recursos e logo queren que se dé educación para a saúde. Dixo vostede que se creaba a figura do investigadora, supoño. A min pareceme unha falla de respeto cando os investigadores e investigadoras están denunciando precisamente a precariedade nos seus contratos. Non é que se cree nada, sino que vostedes teñen que darlle solución a unha situación precaria de persoas que teñen que buscarse ademais a vida para buscar financiación para os seus proxectos porque vostedes deciden non aportar nada públicamente. Votan sempre en contra das emendas que piden laboratorios, piden incrementar e máis de máis I, etcétera, etcétera. E, por favor, falar do meixoeiro e dicir que non somos catastrofistas, a min tamén me apena que vostede non teña coñecemento de como está o hospital, sendo vostede o conselleiro. Debería pasarse por ali. E esa inundación que facía referencia ao meu compañero é real. E por que é real? Porque está todo absolutamente deixado. Non hai solo dúas salas pechadas. En Semana Santa pecharon unha máis. Vostedes eliminaron a REA, vostedes eliminaron os cuidados intensivos, xa hubo varios problemas
problemas con varios pacientes que se pusieron mal en algún servicio y no había donde trasladarlos. Eso es muy grave. Y que usted le traslade aquí que todo está muy bien, bueno, no solo es irresponsable por la suya parte, sino que realmente pues no será usted de confianza, siento decir yo, no en mí, sino ni siquiera en los profesionales, porque una persona responsable, evidentemente, traslada las cosas también que están mal. Usted no me escucharía a mí decir aquí, ni en los centros os que voy, que está todo mal. Hay cosas que están bien. Hay cosas que están bien, probablemente no por la su gestión, sino porque los profesionales trabajan todos los días muy duramente. No me escoitaría nunca a mí decir eso. Pregúntele a su gerente en Vigo y pregúntele por qué, y remato ya, que creo que ya me he pasado tiempo, pregúntele por qué. Cuando fuimos a visita, yo misma estuve con él, iba por los pasillos adicándose a rincar los cartaces de los profesionales donde decían que hacían falta medios porque estaban con la lengua de fuera y no podían trabajar. Eso es lo que a ustedes les preocupa. Hay más, pero hay más se da a medida en la que tengan ustedes esa sanidad. Y claro, por la contra, en vez de hacerles caso, hablar con ellas y ellos, o que fan es amonestarlos. Esa es la estrategia para el Servicio Galego de Salud que ustedes tienen. Gracias, señora Solla.